Manuel María, lendo a primeira lectura dun pequeniño auto do regato do Cepelo, de Manuel María. Despois comezará o acto para a presentación do noso presidente e xa podemos escoitar a Pilar. Cando estedes un poquinho sentados todos, comezamos. Sí, se podes apagar máquinas de todo tipo que puedan facer ruidiño durante o acto, mellor. Eu tamén. E tamén. Estupendo. Bueno, pois, sen máis comezamos. Como que irás. Praciña do Concello de Outeiro de Rei da Terra Chá. Un espacio triangular e íntimo. A casa do Concello, alta, cadrada, pesada máis con seo aquel. Don Capitón, o alcalde, moi teso e finchado, desde o balcón do consistorio diríxese aos veciños dun xeito solemne, campanudo e todo cheo de razón. Coas parellas de corvos reboan arredor de Don Capitón. A luz é gris e triste. Meus mandados, levo cavilando día tras día, ano tras ano, o xeito de facer desta vila algo fermoso, moderno, culto e civilizado. Como comenzo desta política, ocorreuseme de secar o regato do Cepelo, ou un fío de auga que desacredita a parroquia e todo o termo municipal. Moi ben, mandade ordenado. Sí, señor, así aprenderá. Que vai aprender? Pois, tal regato do carano, aprenderá que indigno andarse arrastrando polo chao como unha córrega, que non pode estar sempre o mesmo, sen evolucionar, sen aumentar de caudal, que non se pode seguir sendo pobre toda a vida. Que digo pobre? Miserento. Moi ben polo galo. Compre ser como el e tomar exemplo, cantar para que naza o día. Como moi bo sentido, non se desmantelaron os esteleiros, a pesca, a industria, a agricultura, e non se encheu todo de multinacionais. Temos que ser europeos e deixarnos de prosmeiradas. O galo ten razón. Non, señor, non ten razón. Sí, señor, así se fala. Non, señor, non, señor, non, señor. Aquí quen manda son eu. Se non se me obedece, chamos a xente da autoridade. Ben entendido, da miña autoridade. O regato do Cepelo é unha febre bea de auga pura e cristalina que baixa cantando, alegrando o mundo, fertilizando a terra, espellando as sentís sabidueiras, dando de beber os paxaros. Que retora, que burra gente, que paridas se lle ocurren a ese fulano. En que país vives? Hei de borrar do mapa o tal rego, o regato o regueiro. Mando que a súa canle se encha de cemento armado e sobre ela se fagan carreiras de motos e autos e bicicletas, patins e patinetes. A única música digna de escoitarse é a dun cornetín de olas, onde estean os piñeiros e eucaliptos que desaparezan as ridículas sabidueiras, pois mesmo semellan sironitangas románticas e meseriqueiras. Os paxaros que beban whisky, cervexa e Coca-Cola. Para iso estamos nunha sociedade de consumo, ou non? Dixen e non volvo decir. Kikiriki, kikiriki, que ben falaches ti. Kikiriki, kikiricón, que listo é Don Capitón. Grazas, amado povo. Comprobo con satisfacción que me comprendedes. Estades tolos, cegos, xordos, parvos e trabucados. Andades a rematar o equilibrio e a beleza do mundo. Que veñan as pás mecánicas, amasadoras, furadoras, apisonadoras. Remataremos de vez co regato do Cepelo. Morro o regato do Cepelo. Viva o cemento armado. Viva os mandamais. O regato do Cepelo vaise a polo monte desde o trollo da abuela que lle dá nacemento até as regas. As cristalinas augas desfanse en branquísimas espumas, remánsanse, ondúlanse, transfórmanse en diamantes. A paisaxe contempla o regato do Cepelo con ollos de namorada e os ouvidos ben abertos para preixar a canción da auga murmuradora. A rosa rosiña está na roseira, ben coloradiña, feliz e rixeira. A rosa rosada de tanto lucir, a mesma alborada a pode ferir.
A rosa rosiña está no rosal, tes de ser miña, rosiña xangal. A rosa rosada, de tenro mencer, é tan delicada que pode morrer. Para esta rosiña, fachenda de maio, incluso é espiña a flor dun salailo. A rosa rosada xa é miña amiga, quedou namorada con esta cantiga. Que ben quedan os versos na máxica voz do Regato. Cando o Regato andaba namorado, doulle por compoñer versos. Namorado de quen? Non sabes? Pois, sí, andou namorado dunha laberca ceiba chiadora, moi graciosa. Non o sabía. Pois, ben toliño que estaba. E que aconteceu con eses amores? Só sei que a laberca desapareceu. Así, sen máis. Sen máis. Quizás a fusilou un cazador, ou a peor, asesinou a don Capitón. Ese é capaz de todo. Pobre Laberca. Pobre Regato. Pobres os dous. Faise un silencio fondo. A bidueira Lanzal e o abeneiro vello deixan caer unhas vaguas moi sentidas que o regueiro recolle emocionado. As vaguas da bidueira Lanzal e do abeneiro vello caen ao caer nas ondas fanse respectivamente rosas brancas e carabeis vermellos. E aí van, Regato abaixo, indecisas e tremelantes, finxindo minúsculos batuxios nos que poden navegar os desexos non cumpridos. Neste intre, case máxico, ou sen case, aparece o mangallón de don Capitón a fronte de pás mecánicas, amasadoras, trituradoras, apisoadoras, que fan un bruído arrepiante. Firmes, aliñarse, descanso. Agora aprendede ben o que vos vou dicir. Quero un traballo perfecto e que non quede unha paragulla dese regato, o regueiro anano e piolloso. Entendido? Entendido! Súbitamente aparecen no lugar Manuel de Paderna e o seu amigo Martín Iglesias. Veñen correndo, case alasando, e, Regato por medio, enfróntanse con don Capitón e as máquinas. Alto! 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 Que alto nin que carapio. O ataque sen perder o tempo. As máquinas comenzan a poñerse en movimento dispostas a actuar. Manuel de Paderna gancha pola bidueira, Lanzal e Martín Iglesias pola abeneiro vello. Ferros potentes e fríos, se vos tedes corazón, non vos metades en líos, deixado don Capitón. Facédeme caso a min. Ese Regato o regueiro ten o poder de Merlín e as artes dun feiticeiro. Non lle deades creto ese tolo, que en mando son eu. Son o alcalde, o alcalde! As máquinas arrodean a don Capitón. A pá mecánica alonga súbitamente o seu brazo mecánico e, nun abrir e pechar de ollos, leva a don Capitón metido no seu cazo. As máquinas foxen a todo meter. Pérdense na distancia escoltadas por unha banda de corvos xigantes. Bandidos, canallas, cápulas, xentalla, xa me pagaredes todas xuntas, e me vingar ben vingado. Fareimos beber dun golpe toda a auga dese Regato do narizo, toda, sen deixar unha pinga. O Regato do cepelo, ledo como a un cuco, ponse de pé para ollar mellor como desaparecen as máquinas levando a don Capitón. A bidueira Lanzal e o abeneiro vello, cheos de felicidade, comenzan a bailar unha muiñeira subiada a dúo por Manuel de Paderna e o seu amigo Martín Iglesias. Un enorme cachón de luz estoura na escena. Cae o pano, se o hai, e remata este acto. No noso grupo de teatro imos comenzar a segunda parte desta actividade que organiza o noso grupo, que é unha palestra que vai proferir Pilar sobre o teatro de Manuel. Manuel María é coñecido en todo o país, e non só pola súa grande obra poética, mas tanto que tamén escribiu ou cultivou outros xéneros, como o ensaio e o teatro, como se acaba de ver. Para nos falar do teatro de Manuel, no marco
das celebracións que esta casa, da que era socio de honra, Manuel María, está a organizar, contamos coa presenza da profesora Pilar García Negro, unha das investigadoras máis lúcidas que ten o noso país sobre literatura contemporánea actual, sociolingüística, lingua literaria, en fin. Entón, para nós é un verdadeiro prazer e privilexio contarmos coa presenza da amiga e compañeira, a profesora Pilar, para nos ilustrar sobre o teatro de Manuel. Pilar vai nos deixar, ten outro compromiso ás 9:10 minutos, 9:12, mas en todo caso, xa sen máis dilación, cedo a palabra a Pilar para nos obrigado. E tamén obrigado a outra, ou non sei, sexan as miñas primeiras palabras para felicitar, como sempre, proverbial, a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, mais hoxe, moi especialmente ao seu grupo de teatro. Eu estou maravillada e entusiasmada, así que parabéns a Xoan Carlos Meixuto, ao seu director e a todos os membros do grupo que nos agasallaron esta deliciosa leitura de un subxénero teatral que Manuel María modernizou, como esquemáticamente despois tratarei de explicar, e que adaptou de un xeito absolutamente renovador ás necesidades da épica galega, da lírica galega e da propia Galicia como nación. Mas vanme permitir, aínda que podería dicelo ao final da miña exposición, que o diga agora, que comece por unha efeméride que observo que nos pasou por alto, aínda que está ben investigada na súa, en todas as dificultades que envolveron o acontecemento, que vou nomear agora, por un investigador como Francisco Rodríguez, xa na súa tese de doutoramento defendida en xaneiro de 1988. Estou a referir a que hoxe, 25 de maio, cúmprense 125 anos do traslado dos restos mortais de Rosalía de Castro do cemiterio de Adina a San Domingos de Bonaval. Os patriotas galegos da altura, estamos no ano en que se funda a Asociación Regionalista Gallega, onde se celebran os Xogos Florais de Tui, onde Murguía vai intervir en galego directamente, pois desexan honrar como símbolo nacional Rosalía de Castro, como naturalmente merecía. Mas estaba moi viva aínda en todas as autoridades civis, militares e eclesiásticas, en todas as forzas vivas, ao perfil rupturista, transgresor, pecador de Rosalía de Castro. E ese proceso ficou envolvido nun auténtico boicote. A Catedral de Santiago de Compostela non puido ser utilizada para exequias fúnebres, para que lle fose dedicada unha oración, como se facía habitualmente con tantos e tantos persoeiros, e San Domingos de Bonaval finalmente puido ser usado, puido ser utilizado, porque paradoxos da vida, hoxe volve pertencer á administración eclesiástica por a resolución de un litixio judicial, isto de hai poucos anos, mais daquela, ao ter sido desamortizado, pois pertencía á administración civil e, por tanto, puido celebrarse ali aquelas honras. Ben, para além da efeméride, por que lembro isto? Porque Manuel María, e digo con todas as letras, ou mellor dito, con todos os sons, Manuel María compre inscrevelo claramente nunha diacronía, nunha historia, nunha secuencia da mellor literatura clásica galega. E temos que tratar de ler a súa obra ou de relela ou de interpretala conforme a parámetros de grande coñecemento empírico da nación, da Galiza, mas tamén
de un esclarecido coñecemento da tradición clásica galega, da súa literatura, da súa historia, da súa cultura en xeral, e todo iso van ser alimentadores da súa obra. Isto, por tanto, estas miñas primeiras palabras queren ser unha advertencia contra o risco de analizarmos a nos mesmos, tal e como tantas veces se fixo con Rosalía Castro tamén, como unha especie de produto ou subproduto doméstico, afável, amigável e así un pouco riquiños, así para andar por casa sen termos conciencia real do valor de todo o que en termo técnico podemos denominar subtexto funciona e existe antes do que a nós nos é dado ler e contemplar. En tantas e tantas ocasións, a pequenez ou a cativeza está nos ollos que leen ou na moral ou na concepción ou no pensamento do espectador e non, naturalmente, no autor. Como, efectivamente, o tempo está así algo tasado, disciplineime contra o meu costume para dar leitura a algo que escrevín, e así a escrita sempre obriga a unha síntese e despois procuraremos que haxa uns minutos polo menos de diálogo. Por tanto, en primeiro lugar, sendo a de poeta a condición máis coñecida de Manuel María, non é menos certo que a súa dedicación literaria tocou todos os paus, cultivou todos os xéneros, ao ponto de que resulta ser o autor da literatura galega contemporánea máis prolífico e ao tempo máis variado e completo no tratamento de todas as modalidades literarias: poesía, narrativa, teatro, ensaios, colaboracións en prensa periódica, múltiplas intervencións sociais e cívicas, onde a súa voz conciliou sempre palabra poética e entrega patriótica. De certo, toda a súa produción e toda a súa intervención representan o elo de unión na segunda metade do século XX co afán que caracterizou na primeira os traballos de personalidades como as de Castelao ou Otero Pedrallo. Eu, estas palabras de don Ramón Otero Pedrallo que vou evocar agora, aplícoas con toda a actitude como a luva a mao a personalidade e a obra de Manuel María. Don Ramón, nos derradeiros meses xa da súa vida, lembraba como daquela, anos 20, anos 30, naquel intre, cando tan poucas cousas tiñamos, había que facelo todo: viaxar, botar discursos, escribir nos xornais, estudar xeografía, etnoloxía, historia da nosa terra que estaba sen escribir. O que non se podía era estar calados e quedos, porque o tempo xa daquela loitaba contra de nós. Exactamente no fin da década dos 40 e xa na década dos 50, de unha maneira preconsciente e despois dunha maneira absolutamente consciente e deliberada, foi o que Manuel María asumiu ou acatou esta especie de orde tácita que don Ramón expresa tamén. Pois ben, este mesmo espírito aluma intencional e finalistamente a obra toda de Manuel María. Nunca foi poeta para sí, e sempre vinculou entrega literaria con socialización da lingua galega e da palabra poética. Sirva esta recordación para situarmos a que quizades sexa a porción menos coñecida da súa produción, a teatral, que conta, porén, con non menos de 36 títulos, de fortuna moi diversa canto a súa edición, representación e crítica. Esta mesma peza deliciosa que acabamos de ouvir en leitura dramatizada revela claramente os dotes profesionais e técnicamente competentes de un escritor como Manuel María. É dicir, que non é un hobby ou non é teatro para ser lido, senón que ten todas as características, coido que técnicas e todas as destrezas necesarias para funcionar como obras claramente representadas. Para além diso, mesmo acabamos de ver agora a modernidade tamén da posta en escena completa, porque aquí hai elementos surrealistas, hai elementos
oníricos, hai todo ese pulo animista da natureza que se revela e que nos está animando a que nos o fagamos, etc. De maneira que aí a modernidade tamén é complexa. Pois ben, decía, moi diversa fortuna canto a súa edición, representación e crítica. Temos obras amplas, repetidamente representadas como Abril de Lume e Ferro, 1976-1989, na publicación, que se escenifica con grande suceso de participación viciñal e de público na vila de Carral, e que rememora, como sabemos, a memoria histórica dos fusilamentos executados polo goberno español nos protagonistas do levantamento liberal galeguista de 1846. Temos pezas de enorme eficacia no teatro escolar e fora del. Este mesmo ano, así o podemos verificar, aventuras e desventuras dunha espiña de toxo chamada Berenguela, con sucesivas reedicións, con múltiplas representacións e inclusive con traducción ao euskera. Temos unha obra inédita, mais multirepresentada no seu momento, autotranscendental da escola tradicional. Temos outras apenas coñecidas ou inéditas. Temos o caso de obras publicadas 43 anos despois de seren escritas. Tal é o caso de Edipo, escrita en 1960 e só editada en 2003, e que realmente admira tamén pola renovación que supón e que suporía se pudese ser publicada a aquela altura. Pois ben, estamos a falar dunha especie de selva, no bon sentido da palabra, claro, de un cosmos enorme, moi variado, e do que trataremos de establecer liñas mestras ou afluentes deste do río dramatúrxico no seu conxunto. Nun traballo que xa ten algún tempo utilizamos a figura. Pensamos que ao escritor que non lle desgostaría, que nos podería leccionar sobre esa nosa utilización. Utilizamos a figura das tres potencias da alma que na escolástica aprendida polo autor e por min tamén habían de resultar ben familiares. As tres potencias da alma son a memoria, o entendemento e a vontade. Claro está que as despoxamos no noso uso do sentido originario para traducilas, segundo a nosa conveniencia, nos seguintes propósitos do seu teatro, analizado ou contemplado en conxunto. En primeiro lugar, unha intención clara de resgate e ficcionalización da historia da Galiza, da memoria histórica declinada desde e para a Galiza. En segundo lugar, unha vontade permanente de romper a afasia, a alienación e a despersonalización que unha tradición de dominio e unha internalización da subordinación nos impuxo secularmente. En terceiro lugar, un empeño constante por socializar a arte literaria, por converter a illa en península. Isto é, por agrandar o espazo público da lingua e o seu horizonte simbólico a través da literatura e desde a literatura. A literatura funciona como unha ínsula ou como unha illa monolingüe nun río, se é ínsula, nunha illa, se é mar, quebrados pola diglosia e o ocultamento da lingua propia. De modo de maneira que o que se trata é de que esta potencia literaria empuxe a necesaria conversión do resto das institucións sociais, do medio social. Ben, se comprende que o teatro é instrumento óptimo para todas as tres funcións, e nomeadamente para a terceira que enunciamos. Debemos a Camilo Gómez Torres, o autor da tese de doutoramento sobre Manuel María, que o escritor tivo a fortuna de poder escoitar, e dos pouquísimos escritores ou escritoras que mereceron a realización de un traballo académico destas características en vida, dos pouquísimos. Entón dicía que debemos ao autor desa tese e a moitas publicacións sobre Camilo Gómez Torres un inxente traballo de campo arredor da obra toda dramática do escritor ou teatral, o inventario completo da mesma, a catalogación correspondente con outras informacións moi valiosas, pezas teatrais publicadas,
adaptacións teatrais, traducións, premios e representacións documentales. Este traballo apareceu na revista Casa Hamlet en maio de 2005, con o título Bibliografía Teatral de Manuel María. Pois ben, entón, unha clasificación posible achegaríanos as seguintes faces deste poliedro teatral. Primeiro, o coñecemento e divulgación da historia da Galiza. Aquí incluiríamos, por exemplo, unha vez foi o Tregón, a xa mencionada Abril de lume e ferro, A noite ten un camiño, A lúa vai encoberta, Auto do Castromil ou a Revolución dos Baúles, unha peza deliciosa, onde se fai metaliteratura tamén, porque don Ramón Otero Pedrallo, que viaxaba de facto de Ourense a Santiago e viceversa nesta liña, nesta empresa de transporte, fica dormido e a obra teatral vai ser todo o desenvolvemento do seu sono con personificación efectivamente das equipaxes, etc. Ben, o auto de don Gaiferos ou Tránsito Iluminado. Unha liña de forza tamén presente é, denominaríamola, a ansia de liberdade, mas sempre historificada ou concretada en suxeitos recoñecíveis desde o universo galego. Edipo, despois dedicaremos unhas palabras a esta obra en particular, Aventuras e desventuras, xa dixemos, de Unha espiña de toxo, A farsa de Bululú, O meu mundo non é deste reino. En terceiro lugar, capítulo aparte merece a serie de autos. O autor, moi coñecedor, como xa indiquei ao comezo, de toda a tradición clásica, tamén de outras fontes de coñecemento, como a Biblia, por exemplo. O autor practica consciente e irónicamente a utilización da nomenclatura e do formato tradicionais para subverter enteiramente os seus protagonistas e a súa función e finalidade. Se nos autos primixenios se daba corpo a personaxes bíblicos ou alegóricos para, como vía plástica de adoutrinar o público sobre os dogmas ou as verdades impostas pola estructura eclesiástico-política, sabemos ben como no denominado, na eclosión teatral do denominado siglo de oro español, a creación dos corrales de comedias en Madrid e en outras cidades, a colonización teatral de Portugal a través do teatro, que foi un instrumento poderosísimo no dominio portugués, no dominio filipino, no dominio da monarquía dos Austrias en Portugal de 1580-1640. Pois, en fin, o teatro era un poderosísimo alimentador ideolóxico, claro. E a grande novidade é, xunto coas grandes procesións do barroco, pero a grande novidade era ofrecer, a través de un espectáculo atraente, plásticamente moi atractivo, a consolidación, a garantir a consolidación das verdades, da adoración da monarquía, da alianza altar e trono, claro está, e das verdades ou dos dogmas da Igrexa Católica e, por suposto, sempre dun ponto de vista absolutamente estabilizador, claro, que non permitía ningún tipo de rebelión, senón sempre de happy end garantido para a clase dominante. Pois ben, a partir deste formato original, Manuel María vai por o auto ao servizo, acabamos de velo, ao servizo dunha nova épica, a que privilexia protagónicamente suxeitos populares, suxeitos galegos das clases traballadoras. Entón temos o auto do taberneiro, o auto do labrego, o auto do mariñeiro, o auto da costureira, o xa citado auto trascendental da escola tradicional. Neste caso, porque foi unha obra moi representada, ao servicio, e teño que dicer pola miña propia experiencia no Instituto Eusebio da Guarda hai moitos anos, un ano que non temos por que completar o século pasado, pois podo dar fe do éxito absoluto que a súa representación obtivo. Pois ben, ao servizo directo dun ensino galego, científico e popular, tal e como reclamaba daquela a Unión de Traballadores do Ensino da Galiza.
Ou, por exemplo, o Auto do Maio esmaiolado, tamén neste mes de maio, mesmamente, con toda a súa pertinencia. Sei que eu non tive a ocasión de ver a representación do grupo Achádego. É un grupo amador, na miña opinión, con tanta calidade como outros moitos grupos profesionais da miña cidade natal, de Lugo, e representárono e con grande suceso. Ben, en cuarto lugar, o teatro propagandístico ou panfletario, no sentido original do termo. E cando digo entón panfletario, estou utilizando no sentido primixenio na semántica do século XIX, no sentido en que un Phileas Lebesgue, un erudito bretón, cualifica a poesía de Valentín Lamas Carvajal. Isto é, o destinado directamente a captar a simpatía do leitor e espectador para unha causa político-cívica. Por tanto, sen matiz pexorativo de ningún tipo. Aquí incluiríamos a folga, o auto da autonomía, o entremés do 25 de xullo, Día da Patria Galega, farsa épico-lírica ou viceversa, moi moral e de grande proveito, sobre da doutrina político-metafísica de Comellada Fray Galego. En quinto lugar, metatextos e paratextos. No ano 1981, cando se cumprían 50, da publicación de poema en 4 tempos a un pescador galego, de Eduardo Blanco Amor, ao noso xuízo, o auténtico poema épico do traballo do mar galego, non teño que dizer aquí que me vence, aunque estou claramente condicionada pola miña admiración ilimitada para este poema. Ten unha estrutura, claramente, como o poema en 4 tempos, claramente musical, e correspóndese coa evocación dunha experiencia vivida polo propio escritor, Blanco Amor, que fixo unha singladura, embarcou nun barco de pesca, o Norita, e conviveu cos seus tripulantes e mesmo salientou ou coñeceu a beleza de un rapaz que se incorporaba por primeira vez a estas angueiras, a este traballo. Andando o tempo, o barco naufragou, todos aqueles seus compañeiros morreron, el escreve este impresionante poema que, a pesar de que sempre se cita Manuel Antonio como o grande poeta do mar do tempo, para min o auténtico poema do mar, do traballo do mar. O outro ten moito máis de surrealismo, de existencialismo, a Valaletre mesmo, pero este. Pois ben, aí Manuel María, por enésima vez, tan respeitoso e tan admirador da nosa tradición literaria, o que fai é a adaptación ao teatro deste poema, incorporando ademais didascalias referidas á ilustración musical a cargo de clásicos galegos como Xoán Montes ou Gustavo Freire, e respeitando perfeitamente a estrutura dos 4 tempos con que o grande autor galego titulara as 4 partes do poema. E, en fin, en 1994, nesta cidade nosa, na Coruña, elle encomendaba ao noso escritor a redacción do manifesto do Día Mundial do Teatro. Para min é unha peza absolutamente significativa, vai no rotular como manifesto galego, e nel porá en valor todo o histórico do teatro galego, ao tempo que xulgaba esta arte imprescindível para unha auténtica normalización cultural. Non deixa de reivindicar un papel moito máis activo e autónomo para o Centro Dramático Galego, e non omite a responsabilidade dos poderes públicos galegos no seu deber de apoiar a profesión teatral e a súa programación pública. Ben, referímonos antes a Edipo. Adiantamos que é obra singular por varios motivos. Escrita, segundo declaración do autor, en 3 tardes noites do mes de novembro de 1960, foi enviada a un concurso literario patrocinado polo Centro Gallego de Buenos Aires coa intención de obter, así nos informa él no prólogo
coa intención de obter un plus económico para completar os modestos ingresos de procurador de tribunais, profesión que non lle agradaba no seu. A obra, reparemos na data, 1960, a obra afíliase claramente a unha tendencia visível en literaturas europeas no Ecuador do século XX, que consiste na utilización de mitos clásicos para metaforizar o drama bélico ou post-bélico. Entón, aí temos Camus con Sísifo, non? E temos máis Edipo, por suposto, tamén, e temos máis autores que van usar deste recurso. Na obra do noso escritor, 1960, reitero, tal utilización está ao servizo dun discurso ideolóxico estético que a censura do franquismo xamais admitiría, expresado nos seus termos denotativos. É o propio Manuel María o que confesa, con efeito, que o seu Edipo tentou crear un personaxe que resultase ser un antifranco, o tirano contra a súa descendencia simbólico-literaria, mentres que Creonte se igualará ao poder totalitario que nada pode contra a vida das ideas, a palabra e a memoria. Pois ben, concluímos esta breve nota sobre o teatro Manuel Mariano formulándonos un convite expreso ás teatristas e aos teatristas galegos. Acabo de tomar un café con un dos grandes bultos do teatro galego, con experiencia acumulada de moitos anos, moitas obras e moitas montaxes ás súas costas, con el propio dramaturgo tamén, director, actor, Lino Braxe. E coincidíamos na necesidade de que dunha vez por todas, xa en pleno século XXI, se pudese abordar algo que o Centro Dramático Galego nunca cumprimentou, a pesar de que un terzo da súa programación debera atender e debera dedicarse ao teatro clásico galego, entendendo por tal todo o século XX e tamén todo o XIX, e onde hai auténticos tesouros que nunca foron representados. Esta obriga fundacional do Centro Dramático Galego, como digo, nunca se levou a efeito. Nalgúns casos tamén poderemos, en fin, eso xa fago un xuizo meu como espectadora, falar de montaxes francamente desafortunadas, por exemplo, dos vellos non deben de namorarse. E entón, aí recaímos sempre no mesmo, digámoslo así, corpo, batemos sempre co mesmo corpo do delito. A adopción sistemática, a reverencia ou a admiración sistemática de fora do teatro de outras producións teatrais vai continuar permanentemente se ignoramos a nosa. Entón non hai forma humana de contrastar. Ou dito de outra maneira, non é este un plantexamento patriótico en termos de que por outro lado sería lógico tamén que o fai todo o mundo defende o seu e vai sin necesidade de nacer en Bilbao. Todo o mundo defende o seu por principio. Ás veces con doses de defensa xa superfluas ou superiores ao normal. Pero que no caso, efectivamente, da Galiza, acabámoslo de ver, cunha obra teatral enorme, non ocasional, moi variada, moi representable, moito adaptada a formatos diferentes, ademais, como a de Manuel María. Pero de aí para adiante ou de aí para atrás hai auténticos tesouros que se chaman Ramón Otero Pedrallo, que se chama Eduardo Blanco Amor, que se chama Don Xenaro Mariñas de Valle, que se chama Carballo Calero, en fin. Quero dizer que realmente é unha auténtica débeda que temos. E aí, pois, oxalá que poda que os axentes do teatro que se animen en concreto ao coñecemento e á representación desta obra
que ten, ademais, posibilidades polivalentes para grupos profesionais e amadores, acabamos de ver agora, para públicos, para institucións públicas e privadas, para escolares e para adultos. En fin, é a súa unha obra rica, fecunda en suxestións, diversa nos seus rexistros e posibilidades de encenación, que nos continúa a interpelar como compatriotas e como habitantes deste convulso mundo. E é unha obra, no tempo que tiven de relela nestes días, que non envelleceu, que mantén vivas preguntas e interrogantes que nos seguimos facendo hoxe. Hoxe, na globalización inclemente que nos domina, é máis necesario que nunca proclamar que podemos e queremos ser galegos a tempo completo, e que non hai pior fronteira que aquela que serve para nos persuadir da naturalidade ou da fatalidade da nosa dilución, do noso desaparecemento como pobo singular, como cultura específica. A obra toda de Manuel María, e dentro dela teatral, que tan esquematicamente retratamos, é un antídoto certo contra esta ameaza e contra esta práctica. Dase a feliz circunstancia de que coincida neste ano 2016 a grande celebración de Manuel María, non só como dedicatario do Día das Letras Galegas, senón como ponto de partida de un coñecemento que a ben ser ampliarase ainda moito máis. A coincidencia, digo, entre esta celebración e a do centenario das Irmandades da Fala, que foron mesmamente as inventoras do teatro en galego como grande espectáculo masivo e como medio excelente para elevar a lingua galega, para procurarlle asociacións diferentes das tradicionais e admitidas e para, en definitiva, dotar da modernidade necesaria e da madureza necesaria a unha cultura como a galega a altura dos anos 20 do século XX. Así que, oxalá que a partir de xa, a partir deste mesmo ano, pois que podamos completar edicións, que existan representacións da súa obra, difusión nos medios de comunicación, por exemplo, sería magnífico teatro radial ou inclusive o televisivo, aumento, en definitiva, de leitores e de espectadores, e todo iso non sería máis que pagarmos, entre aspas, unha débeda contraída con un escritor, un galego que tanto e tan ben serviu a Galiza ao longo de toda a súa vida. A respecto da edición, eu acariño a ilusión de podela ainda abordar de forma completa. Hai que a poesía xa o está, o teatro non, e ademais hai enormemente disperso e, por tanto, coido que se pode facer. Se o damos feito, pois hai un bon servizo para ter xa a materia prima, e a partir de aí que haxa unha posibilidade de escolla. Teño na mão, e xa concluo, pois o auto da costureira, editado en Buenos Aires. Así que temos que falar dunha obra, a de Manuel María é unha obra andoriña, nunha parte. É unha obra andoriña que foi e voltou. Isto tamén requeriría unha análise do panorama editorial galego. Todas as personaxes son epónimas, non hai nomes particulares. Aquí hai un ronsel rosaliano tamén ben visible. A costureira, a nai, a costureira é a moza, a nai, o taberneiro, o pegureiro, o mariñeiro, con quen acaba, son todos pretendentes da costureira. E a costureira ten aí no seu traballo a súa posible liberación, o seu posible traballo moi realista na socioloxía e na economía galega. A todos lle ofrecen montes e moreas,
é un teatro claramente poético, mas ela acaba, e isto xa ten toda a carga simbólica, claro, acaba marchando co mariñeiro. O mariñeiro é o mar, é a liberdade que non existe, é a ruptura coas ataduras que a ten todo este carácter simbólico. En fin, como xa ben que funciona con fotocopia, pois por iso digo, trouxena así de exemplo dunha necesidade que penso que era ben, a ver se damos, como dixen antes, complementar. Así que, obrigadísima, moitas grazas pola vosa tan cariñosa atención. En fin, isto non é máis que un petisco, non outra cousa, nin outra pretensión, pero si un convite a que penetremos moito máis, porque seguro que é unha obra que embellece extraordinariamente ben, que continua sendo tan interesante. Moitas gracias. Despois deste magnífico petisco que preludia un xantar bon e grande, temos aínda uns minutos para falarmos, comentarmos algún aspecto da obra de Manuel María, o que nos comentou aquí, ou dixo aquí Pilar. Entón, agora é o vosso tempo para falarles, ou opinarles se non vos falta. Ou calarles para sempre. Ninguén queda intervido. Comentar bueno, asociado un pouco a celebración deste ano. A mí sorprendeume, foi das sorpresas máis bonitas, que se representase tanto o teatro de Manuel María. Do que eu saiba, agora mesmo estánse representando 9 obras. E alguna máis que non sei, bueno, en concreto Edipo, por Pello Cóncavo, que non sei se certamente se vai representar ou non, pero bueno, sei que está en proxecto. O cal é moitísimo teatro para un autor que non só se reclama como poeta, sino que é visto como poeta. O cal, as compañías, a priori non van sobre os textos de Manuel. Digo, cabería esperar iso, eu non agardaba tanto teatro. Bueno, mesmo en celebracións anteriores, onde a figura era un dramaturgo, e ademais un dramaturgo, baixo o meu punto de vista, de gran altura, non foi representado tanto teatro. Por que isto? Bueno, pois un pouco dixéchelo ti, pola versatilidade da obra de Manuel María, pola acomodación de distintos públicos. Os tempos que corren son malos e a obra de Manuel María tamén se presta para facelo en formatos pequenos, si se quere, facelo en formatos grandes, si dá para isto a compañía e a situación económica. Bueno, entón, isto é un aspecto positivo. Sin embargo, dentro desa positividade hai algo que xa é un pouco máis, non sei, máis preocupante, que eu creo que as compañías non coñecen realmente as obras de teatro de Manuel María. Non se coñece e, a certo punto, ten a súa lógica. Nós, desde a Casa Museo Manuel María, subimos á página web 6 obras de teatro, bueno, así para que a xente botase mandelas, e, desde logo, quen se dirixiu a nós sempre lle ofrecemos, pois, bueno, todo, para que pudese representar calquera texto, Sin embargo, aínda así, máis da metade das obras que se representan non son de teatro, senón que é dramatización a partir de textos poéticos ou narrativos. Isto chama a atención, porque eu creo que quere decir que non se coñece a obra de Manuel María, porque é unha obra que a dramática é
decir que funciona, pode funcionar perfectamente como obra dramática sen necesidade de botar man de, digamos, de sucedáneo. Sí, sí. Non sei se... Completamente de acordo. Ora, xa é un clásico dito polos mesmos de dentro da profesión teatral que en moitas ocasións falta, claro, moito coñecemento, moita leitura da tradición galega. En habendo interese, claro, vamos, claro que é un hándicap que non estexa editado, pero en habendo interese localizas, porque hai... Bueno, publicación, si finalmente se dá a publicación da obra dramática completa, bueno, sempre é unha axuda moi importante, porque sempre é algo que tes aí reunido, botas mandel e non tes necesidade de dar fotocopiando. Pero aí, claro, a mí o que me alarma é que se vaya ao cómico barato, ao televisivo, ao castrapismo, e que outras moitas obras teatrais de alta calidade pois que fiquen sepultadas na ignorancia. Porque digo isto, porque vamos ver, para ter unha boa comicidade ou para facer graza hai que tela, en primeiro lugar, senón é un aburrimento. Pero eu non sei por que hai que facer graza 10 minutos seguidos. É como se estivésemos 10 minutos seguidos botando tacos. Quer dizer, un taco é eficaz estilísticamente nun momento dado. Claro, se pillamos coa xanela un dedo, verdade? Agora, se é por definición, joder, tío, me cago en, constantemente, tío, joder, me cago noutra cousa. Vamos, eso é, non o digo do punto de vista moral, senón un puro aburrimento. Bueno, quero dizer, que entón, ter que facer graza, primeiro hai que ter, digo eu falo como espectáculo. Segundo, ese abonarse é bellísimo, e as persoas que temos algunha idade podemos lembrar do franquismo, de Alfonso Paso, por exemplo, de autores como él. Cando se no, es lo que quiere el público. Mas mira, non me insulte. É o que vostede lle oferece ao público para terlo convenientemente aborregado ou narcotizado. Non me conte trollas, non? Como que é o que quere? É imposible escoller se non hai. Bueno, entón aí xuntase todo isto. Por que o digo? Porque a televisión, do pouco que eu coñezo, porque se me abren as carnes, entón apago a televisión pública de xente galega, claro, é que xa é que non o merecemos. Quer dizer, unha oferta constante de castrapada, de auto-odio reforzado, e eu estou até aquí de rir de min mesma. Claro, entón eu quero rir algo dos demais. Por exemplo, que se me caricaturice Alfonso Guerra. Claro, por exemplo. Ou algo. Ou a españolada toda. Ou a tauromaquia. De rirme de mí mesma, estou xa, teño un máster. De rirme de mí mesma como galega. Bueno, en resumo que o teatro sería un ano magnífico para o Centro Dramático Galego, pois claro, cumprimentar como no outrora fixo en alguna ocasión, pero non o fixo. Outras compañías pois están así ao último berrido de foro. É o que estábamos, antes que teña unha conversa con a persoa de teatro, xustamente estábamos falando de todo isto. Despois xa unha autoestima tamén máis necesitada de alimentación. E finalmente, pois iso que eu nomei ao comezo, que a min me repele extraordinariamente, que é a domesticidade. Entón, para así non hai maneira de levantar cabeza. Porque a cuestión non é en converternos en bilbaínos, en chauvinistas ou en acríticos. Non, iso é un mal grandísimo para a cultura. Converternos en acríticos no sentido de que todo o que
leve, estexa en lingua galega ou leve o selo de galego é bon, non de ninguna maneira, claro. Quer dizer, que haberá que ter sempre a luz acesa e a necesario coñecemento da nosa tradición e das outras culturas todas. Agora, eses voos curtos ou esa, a mí parece que nos fan un mal grande, non? E porque reforzan o preconceito. Entón, como Manuel María escreveu teatro, sí, pues mira, documentate, claro, e vai, porque este catálogo que citei, que utilicen, e inclusive para quen queira que referete, antes que foi realizado por Camilo Gómez Torres, para cantidade, nos anos 70 sobre todo, 70 e 80, a cantidad de representacións en lugares de todo o país, diferentísimos anos, enorme. Entón, pois aí tamén a persoa de teatro ten un bon ponto de partida. Así que o pior, eu penso que das cousas piores que nos pode pasar é esa especie de moda que se vive tanto nestes tempos, que é unha especie de adanismo, de nacemento todo así nos nosos días, non? Entón, claro, así non hai forma de invento, todo de invento así non hai forma humana. Prefiro nós temos. Claro, é certo que perxudica moitísimo que non haxe uns poderes públicos que teñan noción, pois efectivamente, da historia. Claro, xa levamos décadas de autonomía ou autoanemia, como é unha denomina galega. Aí poderíamos escrever tamén un auto da autoanemia galega. Perfectamente escribido. Xa te da autonomía, non? Da autonomía. Perdón. Non sabe como foi tanto lío. Non sabía o que iba a dicir. Iba a dicir unha cousa que te nombrou, que é comprensible. Todas as cousas teñen un porqué. Non hai nada que non se represente, ou porque sabémoslo todos, os gobernos que hai, e iso nos dá a dinámica de todo o que supón. Unha cousa de que a xente, e ali hai un director de teatro, podeme zurrar, o teatro pasa moi mal económicamente, como todo as tal, e hai veces que os teatros, os cantantes, non sei como viven, a min asombra. Se a obra, tú falo guión de varias obras ou reformas dunha ou tal, tú tes un porcentaxe económico neso. Se representas a obra tal como é do autor, non é o mesmo porcentaxe. É unha pequeñez toda, eu aclaro para aclarar, porque existe o traballo de sacar dun texto, de outro texto, que non collera unha obra directa de que a Casa Museo puxo un funcionamento na televisión. Porque se colle da tribu, se colle de outra cousa, aportalle algo. E como é moita miseria todo, pois algo que lle aporte beneficios que traballan. E isto é o que quería intervir, aclarar, porque se debe aclarar todo. Sí, é porque estamos despois, e aquí hai xente que sabe. Se falla pois, ali hai uns que representaron o outro día nunha plaza, a ver que falan, que están aí caladillos. Aquilo era moi peligroso esa rascada, porque representaba o Estado español, o auto da OTAN. Mira, o auto da OTAN. Outro día representamos o auto da OTAN, unha lectura dramatizada con disfraz. É a verdade que resultou moi divertido. Eu penso que é moi divertido, non? E eras por a túa voz e tal, moi bon. E os usos de Camelle, non? Sí. Os usos de Camelle moi bon que era a OTAN. A OTAN, sí. Pero nada, outro auto publicado en prensa tamén, que son moi interesantes e totalmente interesantes. Penso na actualidade que... A verdade que... Ali hai outro espectador, verdad? Eu tamén era espectador aí. Exactamente, éramos todos... Vale, eu levo as actuales.
Ben, pois, se non houver máis comentarios ou preguntas, pero o coloquio que continúe. Como teño que marchar agora, vimos poder facer psicodrama tamén de modelo verde. Eso foi agora. Antes de comenzarmos o psicodrama, un pequeno aviso que mañá vai ter lugar a derradeira das conferencias dedicada ao ciclo de Conversas en Irmandade, que vai ser proferida pola profesora tamén da Universidade de Coruña, de Pilar García Negro, Goethe e Martín Rey. Entón, estades convidados, sí. Podo decir unha actividade tamén que temos para que vaiades espallando por aí para os máis pequenos, para os nenos e as nenas, que este sábado non, o seguinte, o día 4 de xuño, ás 5 da tarde, no Museo de Belas Artes, pois vai estar Pi Lampo e Tanxarina, o grupo de títeres, para, bueno, mandarase vos correo e tal, porque estáse facendo cartaz, pero para que os saibades, e se vedes, se tedes nenos, nenas, se coñecedes, pode vir de todo, pero para ti chamamos, pero estás convidado tamén. E o sábado día 4. Iso, lembramos día 4 tamén, mañá, que menos que damos un aplauso. Porque te vexo moi guapa, digo, esta vai para televisión. Ti observache, versión soufflé.